956 kilómetros de costa e camiños infinitos dan para moita aventura. Fun por camiños que non sabía que existían. Puxos o meu corazón a mil. Montamos a cabalo por paraxes incribles. Collen as mellores ondas da miña vida. Quedei sin folgos. Bañeime nas pozas. Hai moita aventura que vivir e tela moi preto. Bo día a todos e todas e moitas grazas por acompañarnos hoxe nun acto moi importante para o Calvo Siria e para o balonmán galego. Antes de nada, dar as grazas á Deputación da Coruña por acollernos na súa casa para presentar a fase de ascenso á División de Honra Prata masculina que se vai celebrar esta fin de semana en Carballo. E precisamente imos comezar por aí, por pedirlle ao presidente da Diputación que se acerque hasta aquí para darnos unhas palabras. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, benvidos ao alcalde amigo Evencio, alcalde de Carballo, presidente da Federación Galega de Balonmano, e a Toñito, o Siria, e ao equipo en xeral. Bueno, para nós é un placer implicarnos en facer posible, xunto co Concello de Carballo e a Federación Galega, que se poda disfrutar dun deporte como balonmano en Carballo, e intentar que desta vaya a sétima vez, o número 7, o número da sorte, seguro que desta vai a ir, e bueno, que disfrutedes, lóxicamente, dun fin de semana que nos vai a permitir ofrecer unha práctica deportiva tan bonita como é o balonmano, tan intensa como é o balonmano, pois a provincia en xeral, non? De alguma maneira vai a permitir pois que Carballo tamén seña referencia ao balonmano, o dende o ano 1983 desta provincia, que cando se crea o Básquet Siria, que tamén é o ano que sae ao mercado outro equipo, que era o equipo A, que foi un equipo que tamén durou moitos anos, igual que o Básquet Siria, a quen lle agradecemos o traballo non só este fin de semana, sino o traballo desenvolvido durante estes anos en pro do balonmano e da práctica deportiva e do fomento deportivo que é a obriga que ten a Deputación como competencia provincial. Os centos de rapaces e rapazas que pasan por ese equipo desde fai tantos anos, para nós é un orgullo, lóxicamente que apoyamos todo o que podemos, en este caso de unha maneira excepcional, pois nun fin de semana que vai a ser por si mesmo excepcional e que estamos convencidos de que vai a rematar pois co ascenso a División de Plata outra vez do Básquet Siria. Moitas grazas a todos e a todas. Moitas gracias, Valentín. Bueno, son 4 equipos, Calvo Siria, Balonmán Maracena, La Esquinita de Javi, Levante Marni, Handball, San Quirce, todos loitando por unha única praza. Hai nervios, hai gañas, hai moita ilusión e, sobre todo, convencemento de que desta vai. Pero mellor será escoitar a un dos protagonistas. Así que imos co vicepresidente do club, José Antonio Rodríguez. Bo día a todas e a todos. Coido que vou ser moi breve. Vou empezar dicindo unha palabra que é a palabra equipo, porque hoxe aquí o que facemos é representar equipos. Empezando polo presidente da Diputación, empezando por o presidente da Federación Galega, o señor alcalde, e eu en representación de Luciano Calvo, como presidente ou vicepresidente neste caso do Club Balonmán Siria. Os agradecementos a todos os organismos, a Deputación, o Concello, Deputación representado en Deportes e en Turismo e, lóxicamente, polo seu presidente, o Concello de Carballo, tamén representado por Marcos Trigo, Concello de Deportes e o alcalde e a Federación de Balonmán, e a técnicos e xogadores de Balonmán Siria. Sin esquecerme do mellor equipo, que é o equipo directivo de Escolas Balonmán Siria, dende fai 38 anos. Digo isto porque por este equipo pasou un sinfín de xente, igual que por todas as categorías do equipo,
e, polo tanto, creo que é xusto que vexan aquí, que se vexan hoxe aquí reflexados, estean ou non estean entre nós. A ilusión é máxima, o temple ata onte era o correcto, hoxe, a partir de hoxe, xa desde que nos levantamos, xa igual non é tanto, pero correcto sigue sendo desde o punto de vista que estaremos un pouco nerviosos, pero as cousas están no seu sitio, onde teñen que estar, está prácticamente todo organizado e esperando a que poidamos disfrutar de un fin de semana de moi bo balonmán e o gallá o domingo poidamos disfrutar desa clasificación. Quero ter unha mención especial para a xefa de organización de Escolas Balonmán Xiria, que estes días estamos a toleala entre todos un pouquiño e ela sí que ten o temple aínda que os demais xa nos empeza a afloxar. Grazas, Jéssica. Grazas a todos e o gallá disfrutedes moitísimo do balonmán en Carballo. E despois, xa se me esquecía, e que isto sirva para que na provincia da Coruña definitivamente xa nos asentemos e sigamos medrando. Hai moita base e posibilidades de que siga medrando máis aínda. Grazas a todas e a todos. Sabedes, todos os que estades aquí, sabedes que estas semanas hai 2 hashtags que están sonando moitísimo en Carballo. Un deles é Destabai e o segundo é Misión Prata. Pois eles, estos 2 hashtags, tamén son protagonistas do vídeo que imos presentar agora.
Pois a pola fase vamos. E agora imos de emisión da man da miña compañeira María Fresco, que está infiltrada entre o público e que vai preguntar a algún dos que estarán mañán, a partir de mañán na pista do Vila de Noia, como están preparándose para este soño. Bos días, Mila. Pois sí, voume infiltrar por aquí entre o público e xa vou ir directamente a xunto dos protagonistas. Adrián Dubra, adestrador do Calvo Xiria. Bueno, como estades a vivir estas últimas horas previas á fase de ascenso? Bueno, a verdade é que o noso, teño que decir que é a pista, non? É emocionante ver este tipo de vídeos, este tipo de presentacións, que non temos máis que dar as gracias, deseando que chegue mañán, que o noso traballo é a pé de pista, aí é onde vamos a sudar, aí é onde vamos a traballar para conseguir o noso soño. Entonces o equipo chega preparado, esperemos que desta vai. E como técnico, como os ves aos teus pupilos de cara á cita que vos espera en Vila de Noia? A verdade é que, dixenllo eres, confío plenamente neste equipo, teñen un carácter gañador moi consolidado, chegan ben preparados, chegan ben físicamente, ben mentalmente. Eu creo que facía tempo que o equipo non chegaba así a final de temporada, e esperemos que demos o salto de categoría. Pois moitísimas gracias e moitísima sorte tamén para a fase que vades vivir agora. Vale, gracias a vos. E bueno, eu vou seguir por aquí, vou seguir camiñando, encontrome con Brais Puñal, segundo adestrador. Ti, Brais, xa viviches como xogador isto e agora vas debutar no banquillo. Como estás a falta de nada para vivir a fase? Bueno, pois estou con moitas ganas, a verdad, porque, como dis, estuve xa en 6 das 7 fases que disputamos. Para min foi unha honra, pero desta verdadeiramente creo que desta vai, porque sí que se van traballando moi ben, o traballo que fixo Dubra, o traballo que fixeron os compañeiros, e do que puiden botar unha man. Creo que Carballo merece, que o Xiria merece, e creo que verdadeiramente desta vai. E bueno, como estás vivindo dende esta nova faceta? Como son os nervios? É diferente? Contanos un pouquiño ese cambio de rol. Bueno, a día de hoxe estou bastante tranquilo. Parece mentira que o diga eu, pero sí, estou bastante tranquilo. Unha vez que chega a pista, supoño que estarei máis nervioso. Non sei se é, pois, xa haber disputado outras fases ou non sei o que é, pero a día de hoxe estou tranquilo. Despois, unha vez que me vexa na pista e vexa, pois, o Vila de Noia vestido de gala, pois xa veremos se eses nervios se manteñen ou non. Pois moitísimas gracias, Brais, e tamén moitísima sorte, igual co teu compañeiro. Moitas gracias. E bueno, vou seguir, e xa para ir rematando, temos que falar obviamente con alguén da plantilla, non? Juanca Rodríguez, como está o vestiario do Calvo Xiria? Bien, la verdad, como decían mis compañeros, estamos con muchas ganas ya. Por una parte nos está tardando empezar, ya tengo muchas ganas de jugar, creo que el equipo está trabajando muy bien, estamos entrenando a tope, llevamos un año de entrenamiento, la verdad que de bastante nivel comparado a lo mejor con otros años, y creemos que es el año perfecto para dar la campanada y por eso estamos peleando. Bueno, moita cantera, un selo de identidade do clube, ti sales dela, vívese de outra forma diferente, non tantos anos, o teu pobo, como estades? Sí, al final somos 16 jugadores, pero ya es un grupo que venimos de muchos años yendo a fase tras fase, y al final siempre con prácticamente todo el grupo de Carballo. Creo que es algo que dice mucho del club y dice mucho de la cantera, que algo se estará haciendo bien en la base, y es un punto muy a favor para nosotros, porque al final jugamos con nuestros amigos, somos nuestro grupo de amigos, estamos muy cómodos en el vestuario entre nosotros, y eso en la pista se nota mucho. E bueno, algo estaredes a facer ben, xa que esta fin de semana ti como adestrador proclamabaste cos teus pupilos subcampeón galego infantil masculino, no? Primeiro, pois, noraboa. Muchas gracias. E bueno, contanos pois tamén un poquiño, porque vemos que moitos xogadores do primeiro equipo ou incluso adestradores segundo, como Brais Adrián, tamén estades traballando coa base do Xiria. Sí, al final muchos compartimos faceta, un pouco como jugadores, como entrenadores, y la verdad es que por eso muy contentos. Fue un fin de semana, la verdad, muy feliz, porque bueno, es la primera vez que esos niños jugaban en un campo con tanto público, en una final, algo tan importante. Para ellos fue increíble, y para mí compartirlo con ellos como entrenador, increíble tamén. Pois nada, ahora toca vivilo como xogador, esa fase de ascenso a División de Honra Prata masculina, así que moitísima sorte a ti e a toda a plantilla do Calvo Xiria. Muchas gracias a vosotros. Eu, Mila, pois devolvo a palabra.
seguimos de misión, pero aquí na terra. E agora pasamos de falar cos xogadores a unha mensaxe que nos mandan gravada. O presidente da Federación Española de Balonmán, Francisco Blázquez, estivo aí moi pouquiño en Galicia, precisamente en Carballo, para entregarlle en man a insignia de prata ao presidente do club, a Luciano Calvo. Pois hoxe, a pesar da distancia, quiso acompañarnos nesta presentación. Estimados amigos, quería tener este mensaje con vosotros, deseándoos toda la suerte del mundo en esta próxima fase de ascenso a División de Honor Plata masculina, una lucha que lleváis ya mucho tiempo. Yo como presidente tengo que ser imparcial y que cualquiera de los 4 equipos que disputéis esta fase pueda conseguir el éxito y dar el salto a la categoría de plata del balonmano español, pero yo creo que el éxito ya lo habéis conseguido. Tenéis una gran masa social, tenéis un gran producto, tenéis un gran apoyo, especialmente de Calvo, y de aquí quiero mandar un mensaje especial a Chano, y especialmente también de las instituciones públicas y particularmente de la Diputación de La Coruña. Creo que en mi visita pude observar el gran ambiente que vivís, cómo disfrutáis, cómo vivís todo el balonmano, y junto con la Federación Gallega estáis haciendo un gran trabajo que espero que tenga sus resultados en breve. Daos toda la suerte del mundo, desearos toda la suerte del mundo y mandar un saludo muy especial a todos vuestros patrocinadores y especialmente también a mis amigos tanto de Calvo como de La Coruña, como de la Diputación de La Coruña, por el gran apoyo y el gran trabajo que se está haciendo por el deporte, especialmente por el balonmano español. Un abrazo muy fuerte. Antes os comentaba que era un momento moi especial para o balonmán galego. Pois si é para o balonmán galego, que decir de Carballo, esa localidade na que se vive balonmán polos 4 costados. Pois hoxe temos con nós o alcalde de Carballo, Evencio Ferrero. Ano 83. Un grupo de persoas vinculados ao deporte escolar entendíamos que era necesario dar un salto en esa transformación e que Carballo tivera unha estrutura deportiva reforzada. E aí foi donde decidimos constituir a Asociación Deportiva Siria. Estamos a piques de cumplir 40 anos. 40 anos, prácticamente, pero todos eles de moito esforzo, de moita dedicación e de moito pensar sobre como debe de ser o deporte en Carballo. E especialmente o balonmán, que desde aquel momento empezou a abrirse un oco nos nosos corazóns. E hai que decir, sen dúbida, que é o deporte que máis éxitos lle ten aportado ao noso concello. O deporte que máis xogadores lle ten aportado ás máximas categorías. O deporte que tanto nos fai disfrutar e que ás veces tanto nos fai sufrir. Pero a vida é eso, éxitos e aprender dos fracasos. Siria enfréntase agora a un sétimo reto de ascenso a División de Honor Plata. Para isto foi necesaria a colaboración da Diputación, cousa que sempre como carballeses teremos que agradecer, e tamén a xestión da Federación Galega de Balonmano, e o mellor tampouco é casualidade que a presida un carballés, a quen sempre tamén lle prestaremos todo o apoio para que este deporte siga tendo os éxitos que todos desexamos. O vídeo de a Asociación Deportiva Siria xa nos coloca casi no ceo. Bueno, pois o desexo é que, aínda que ese ceo está moi lonxe, que toquemos o ceo. E tocar o ceo significa seguir reforzando a estrutura deste club exemplar, seguir traballando ca canteira, ver como a pista salen ora xa os netos das persoas que coñecemos. Antes eran os fillos
pero os anos van a pasar. E, afortunadamente, tamén vemos como cada vez se está enraizando máis este deporte. Moitísimos parabéns a Siria por todo o traballo conseguido, por todos os éxitos deportivos que se lograron até agora e tamén polos que seguro que van a vir. Esperemos que este fin de semana puidamos celebrar algo moi especial, algo que xa intentamos en outras ocasións, pero eu, igual que todos vós, quero, desexo e confío que desta vai. Xa vos dixen ao comezo que esta é unha das frases que se repite sin parar, o desta vai. E, se teñamos algunha dúda de que desta vai, temos aquí un vídeo con declaracións de moita xente relacionada co Calvo Siria na que nos reafirman que estamos no certo. Desta vai. Forza Siria, desta vai. Ánimo Siria, desta vai. Chegou o momento, rapaces, desta vai. Forza Siria. Ánimo, rapaces, desta vai, forza Siria. Unha fase máis, pero ao mesmo tempo diferente a todas. Que por qué? Porque desta sí. Desta vai, forza Siria. Moita sorte, equipo. Forza Siria e desta vai. Desta vai. Chicos, ha llegado el momento. Desta vai, forza Siria. Por vos e por estes rapaces, desta vai, forza Siria. Llegó el momento para repetir la historia. Desta vai, forza Siria. Os decía, desta vai, non pode ser de outra forma. Pois agora volvemos con María, que volve a infiltrarse aí no medio da xente e creo que vai atacar por este lado dereito. Pois sí, Mila, é que non podía perder a oportunidade porque últimamente encontrome moito con Cristina Capelán, a deputada de Deportes da Deputación da Coruña. Cristina, pois xuntas unha vez máis e xuntas polo balonmán. Como vive a Deputación este evento? Xa estábamos coa base, agora vamos a dar o paso ás categorías nacionais. Bueno, pues para a Deputación é un placer, ¿no?, poder colaborar con todo tipo de eventos deportivos. En este caso, balonmán, si é certo que nos estamos vendo moito, eu creo que xa son unha aficionada máis do balonmán, que me estou informando a ver como para pillar esas cousas que antes non coñecía, teño que decirlo así, pero bueno, un orgullo, un placer, desexarlle toda a sorte do mundo ao Siria. E, bueno, voume unir á frase tan famosa ahora mismo que desta vai. Sorte. Moitas gracias, Cristina. E, bueno, vou seguir tamén un poquinho por aquí. Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña. Bueno, que supón para a Deputación un evento así como que estamos a vivir hoxe na presentación e viviremos esta fin de semana na pista? Bueno, para a Deputación supón moitas cousas. Para un carballés que lle toca traballar na Deputación, moitísimas cousas máis, non? Eu creo que Carballo é balonmán, Evencio e o Toñito, o vicepresidente, falaban de hai 38 anos. Toni García e eu estábamos no instituto en primeiro cando empezou isto do Xiria, que era unha entidade multideportiva. Eu creo que é moi importante para Carballo que por sétima vez se vai a xogar unha fase, pero eu creo que tamén é moi importante para a provincia da Coruña que o balonmán volva a ter presencia en División de Honor Prata. Eu agardo que isto tamén inicie un camiño hacia retos incluso maiores, non? É un gustazo, e digo así porque é como sinto ver como que xente como Brais ou como Dubra que corría a banda en outras fases para marcar goles, pois vai a ter que sufrir quieto tamén na banda, pero no banco, que pase en Carballo. Eu tamén estou seguro, levo dicindo dende que se propuxo esta fase en Carballo, de que este vai ser o ano en que por fin poidamos celebrar ese ascenso, que ademais, se algún equipo merece en categoría estatal, ese é o Calvo Xiria, sin dúbida ninguna. Pois ímonos quedar coas túas palabras de que desta sí que o merecen, xa o merecían, pero ahora sí, non? Esta é a derradeira. E, bueno, voume colar tamén por aquí, por esta banda, porque temos o responsable de deportes do Concello de Carballo, Marcos Trigo. Bueno, falábamos da base, pero ahora toca aos maiores. Como está a vivir o Concello esta experiencia?
Bueno, para nós é un orgullo. Diste que toca os maiores, pero eses maiores veñen da base, a maioría deles, e a verdade é que para Carballo é un orgullo ter un club como a Escolas Balonmán Siria desde hai 38 anos apostando pola base, apostando polo deporte, e esperemos que desta vai, sí. Pois, bueno, que supón para o Concello de Carballo non acoller o evento? Pois, igual que pasa con eles, que xa teñen experiencia, como comentou antes Brais, xa non é a primeira, para Carballo, que vivimos o balonmán desde sempre, pois xa non é a primeira vez. Para nós é un orgullo moi grande, porque en Carballo respira ese balonmán, disfruta ese balonmán, vive ese balonmán, e esperemos que, xa digo, que a xente disfrute desta fase, como ocorreu en outras ocasións, e que, por fin, pois poidamos chegar á División de Prata, pero sobre todo o éxito maior é o éxito que se fai todos os anos, día a día, co traballo da canteira deste club. Pois moitísimas gracias, Marcos, e moitas gracias aos participantes, e eu, Mila, pois como non, devolvo a palabra xa por derradeira vez. Pois estamos xa chegando ao final. E, bueno, como comecei dicindo que era un momento moi importante para o balonmán galego, non só para o Calvo Siria, que mellor pode falarnos da importancia que ten para o balonmán galego que o presidente da Federación Galega, Bruno López, que ademais é de Carballo. Vicepresidente, deputada, alcalde, concelleiros, directivos e directivas das escolas Balonmán Xivia, xogadores, staff técnico e demais asistentes, moitísimas grazas a todos e a todas por acompañarnos nun día tan importante para o balonmán nacional, para o balonmán galego, para o balonmán na provincia da Coruña e para a localidade de Carballo. Eu non podo comezar de outra maneira que agradecendo á Deputación da Coruña a hospitalidade, a acollida, o bo trato, por facernos sentir como na casa, na vosa casa, e, sobre todo, por implicación para que un evento destas características, nunha situación tan complicada, se poida celebrar na provincia da Coruña, concretamente na localidade de Carballo. De verdade, moitísimas grazas. Ademais, bueno, creo que hai que recoñecer que unha deputación que destina no seu orzamento 3,6 millóns de euros para a práctica deportiva, hai que dicirlo, máis nunha época tan complicada na que as federacións, as entidades, estamos tratando de que se nos considere unha industria e non un simple hobby. Moitísimas gracias á Deputación da Coruña, porque en dai tempo a implicación fainos pensar que se valora o traballo que se está a facer no deporte galego. Dende moi pequeno, meus pais sempre me inculcaron que un non debe olvidar de onde ven. E, bueno, hoxe estou moi contento porque hoxe tócame presumir de onde veño. Do meu clube, do meu concello e da miña Diputación. Eu recordo cando comezaba con 4 anos, acudía ao pabellón Vila de Noia a ver, bueno, como o equipo de meu irmán xogaba e algún directivo, que aínda hoxe en día segue de xeito incansable promocionando o balonmán en Carballo, me acabou convencendo para comezar a adestrar. Bueno, eu en pouquiñas semanas, en pouquiños meses, sabía que o balonmán iba a ter unha vinculación moi importante na miña vida. Por que conto isto? Porque levo 32 anos vendo a evolución das escolas Balonmán Xivia. Levo 32 anos vendo a súa evolución a nivel deportivo, 6 intentos de ascenso á División de Honra Prata masculina, moitos campeonatos de España, moitos momentos difíciles, pero sempre con moitísima ilusión. Levo vendo a evolución a nivel estrutural, posiblemente sexa un dos clubes máis profesionalizados a nivel galego. Posiblemente sexa un dos clubes que máis aposta pola canteira e máis aposta por xente da casa. Ben a nivel deportivo como ben nunha saída laboral. É algo digno de recoñecemento. E, sobre todo, levo 32 anos vendo a evolución humana deste clube. Se por algo se caracterizan as escolas Balonmán Xivia, creo que é pola masa social que moven e polo apego que crea en todas esas persoas que en algún momento formamos parte de algún dos seus equipos. Así que, noraboa. Este ano tedes o difícil reto de afrontar unha fase de ascenso, pero é importante que teñades claro dúas cousas. Os gañadores no mundo do deporte non son os que nunca fracasan, e levades 6 intentos de ascenso, senón que para nós son os que nunca desisten. Eu estou convencido que desta vai, convencidísimo. Tamén é importante que teñamos claro que o que está en xogo non é a categoría do clube. As escolas Balonmán Xivia hai moitos anos que son da máxima categoría do balonmán nacional. O que está en xogo é a división na que vai a militar o primeiro equipo das escolas Balonmán Xivia.
Por a miña parte, desexarvos toda a sorte do mundo. Espero que todo o mundo disfrute este venres, sábado e domingo no pabillón Vía de Noia e nas inmediacións. Pero si teño que dicir, si falaba de que é importante saber de onde vimos, se alguén sabe de onde ven, é o Concello de Carballo. A verdade é que é un gustazo sentarse cun concello emprendedor, cun concello que non dubida en levar a cabo calquera iniciativa que poida activar ou dinamizar a economía local, a hostelería, o movimento e o benestar dos seus habitantes. E, por suposto, un concello que non dubida en crear sinerxias entre o turismo e a actividade deportiva. Isto é algo que parece doado, pero non o é. Moitísimas gracias ao Concello de Carballo, moitísimas gracias ao alcalde de Carballo, porque antes estaba recordando, a fin de semana pasada tivemos as Final Four de categoría infantil masculina, e cheguei ao pabillón, eu viña de Cangas, e cheguei ao pabillón e comentou-me, oye, Bruno, mira, acaba o Cisne de quedar campeón galego xuvenil, o Balmán Porriño terceiro, o Cangas salvouse. E digo, joder, este home en que momento se enterou? Porque eu viña no coche e acababa de recibir as noticias 2 minutos antes. Bueno, que está claro que o importante nesto é non olvidarnos de onde vimos, ter cariño polo que facemos, e se alguén o fai é o alcalde de Carballo. Moitísimas gracias, Evencio, polo voso apoio. Non me podo olvidar de Conservas Calvo, porque se eu dicía que, bueno, que levo 32 anos seguindo a evolución, eles levan 38, casi nada. Así que moitísimas gracias a Luciano Calvo e toda a empresa por a aposta que fai para que o clube siga no momento que está. E, por último, e non menos importante, moitísimas gracias aos directivos, a xunta directiva da Escola de Mansivia e toda a masa social que no día a día pelexan para que este clube sexa mellor. Todos eses pais e nais que acompañan aos seus nenos pequenos, que daban a boa imaxe que deron a semana pasada nas finais a de Vince Benxamís no Concello do Porriño, e, sobre todo, a todos os que no día a día adicades un poquinho de tempo a que este club sexa mellor. Simplemente desexarvos sorte, decirvos que o único que está en xogo é a vosa ilusión esta fin de semana, esperamos disfrutar moito e penso que desta vai. Moitas grazas. Moitas grazas, Bruno. E agora sí, xa chegamos ao final do acto. Finaliza o acto e comeza a fase de ascenso, porque dentro de pouco máis de 24 horas xa estaredes, rapaces, na pista enfrentándovos ao Maracena, que sempre o digo mal, la esquinita de Javi. Moitísima sorte, estaremos todos detrás, estará Carballo, estará a Diputación, estará a provincia e estará o balonmán galego. Moita sorte, porque desta vai, e non é presión, é seguridade. Moita sorte. Gracias. A Coruña, provincia. 956 kilómetros de costa e camiños infinitos dan para moita aventura. Fun por camiños que non sabía que existían. Puxos o meu corazón a 1000. Montamos a cabalo por paraxes incribles. Collen as mellores ondas da miña vida. Quedei sin folgos. Bañeime nas pozas. Hai moita aventura que vivir e tela moi preto.